que a partir de mañán estará aberta para contemplar os traballos de Amador Lorenzo, Tono Arias, Ariana Silva ou Rubén Gasalla. É moi interesante, son xente tamén moi creativa. Queremos darlle tamén as grazas a Tamara de la Fuente por construir este proxecto connosco, tamén a Beli polo impulso, tanto no programa Galicia como todo o que ten que ver con os artistas e o enorme talento que temos aquí. Quería ser breve e se está avanzando un poquinho de máis, simplemente decir que o festival se completa con un montón de actividades paralelas moi interesantes, seminarios de crítica, talleres para os máis pequenos, o taller de 16 milímetros. E tamén temos unha sección este ano que quisemos ampliar, además de ver o talento galego, quisemos ir aos territorios máis próximos. Temos unha excusa para isto, non? Pero a nosa idea era, de alguma maneira, dar unha pincelada a algunos creadores que nos chamaron a atención dos territorios máis próximos, como son os do norte e noroeste, son os territorios de Galicia, Asturias e Euskadi. Esta película é unha película galega, Alberto Gracia, director ferrolano. Tamén viaxaremos a unha casa, a casa de Maider Oleaga, a directora bilbaína, para propoñer unha proposta que nos propone algo moi interesante, tamén un viaxe bastante persoal e un descubrimento da persoa que habitaba a casa onde ela aí casi por casualidade, un retrato no que a casa tamén é a propia protagonista. E a película de Marcos Merino, In Memoria, non? O que pretendíamos era de algún xeito compatibilizalo con unha actividade que ten en paralelo o festival, que é a nosa Playdoc TV, e que temos a ben de anunciar un gran paso que imos a dar neste próximo mes de abril, neste propio mes de abril, nos próximos días. Para isto, para anunciar o proxecto que temos en Playdoc TV, quero agradecerlle, sobre todo, que é un forte aplauso a Diego Rodríguez, representante de R, que é un colaborador eficaz, soñador como a nós, de que os proxectos como Playdoc poden seguir crecendo e expandéndose máis aló do que é o espacio físico dunha sala de cinema. Por favor, un aplauso para Diego Rodríguez de R.